Moi boas. Hoxe temos un paquetiño, realmente paquetiño, porque vedes que é unha cousiña moi pequena, que é Las Fauces del Dragón del Refugio de Riope. A verdade é que é unha proposta curiosa tamén. Se semella un pouco o anterior vídeo que falamos, no? De curiosidades de produtos roleiros. Este é un caso dun xogo de rol nunha caixiña metálica por apenas 25 euros, entre só marcas a tedes por 23,65. Hai que lle pode parecer caro, igual que podía parecer caro o registro de expedición, pero ao fin e ao cabo, bueno, pues é un produto máis que eu non diría de coleccionismo, sino curiosidade, non? Porque é xogable, además é un pequeno xogo de rol metido nunha caixiña, o sea que iso podes metelo en calquer sitio, hasta nun peto. Metes no peto oye, xogamos, venga, botamos unha partida, pum, sacas. Eu botaba de menos, pero claro, é lógico porque non cabe. Pero estaría ben que o mellor tuviera un dadiño, sabes, dentro metido. Pero se metes aquí un dado, pues seguramente apretaría demasiado e non lle podes coller sitio porque hai que doblar o contido que hai, ¿no? Pues bueno, vamos ver, tengo unha gomiña e temos perfectamente doblado, isto xa parece un prospecto dun medicamento, xa sabedes a dificultade que hai despois ou duns manuais de instrucción, non? Que despois para poder desdoblar isto é un pouco, o sea, volver a doblar, non? Pero bueno, parece que é bastante sinxelo, non? Ten unha... E aquí están as reglas. Non é moito, é creo que un de 20, non? Condicións lanzan 3 de 6, clase, é un típico coido que sí, vamos, pero non tan escueto que non atopo, fíxate ti. Nesta caixa 2 de 6, tiran solo 2 de 6, vale, non hai dados de 20, son 2 de 6. Pois mira, 3 dados de 6 aquí, non estaré, non procede, vamos. Non entran ben. Ben, aquí temos, ben, xa o doble mal. Mira de ti que ven. Así. Las Fauces del Dragón. Unhas reglas sencillas. Despois temos outro produto ben dobladiño. Isto, me cachi na mar, va a empezar a abrir. A abrir. E abrir hasta sacar un... Estaba isto un A3, non? Estaba eu mirando a ver si... porque un A3 creo que é máis grande. Buscando un folio por aquí. No. Si é un poquinho máis grande que un folio, é un poquinho máis pequeno que un A3. Pois con... Aquí non está en blanco. É unha pequena mazmorra coas súas descripcións. Aquí temos unha aventuriña. Claro, o normal sería que estivera así doblado, pero claro, para metelo na caixa, pois hai que metelo unha doblez máis. Temos tamén aquí outro máis, que supoño que será o mesmo. O sea, o mesmo contido, me refiro. Que é outra mazmorra, non? Non, é a continuación. O sea que sería como... Habría que desdoblalo. Pero bueno, primeiro fase 1, fase 2, non? Si ten cautivos del retal, si. Pois o que non entendo eu, non? Porque vamos a ver, 1, 2, 3 salas, e entón pasa a 4. Por que non se imprimiu en a doble cara? Polo un lado por outro, e pasar de un lado a outro, en lugar de meter os dous. Pero bueno, codo que sería máis lóxico, non? E aforrábamos espacio tamén na propia caixa. Despois temos unha micro mini pantalla, mira de pequeniña que é, pues precisamente para que entre na caixa, que ten dúas tábuas, que un parece que pues son dúas tábuas de, supoño que de PNJs. Sí, aquí unha pequena regla, e supongo que isto é para persoas non xogadores.
la turba. Doblamos. Isto xa non sei se o doblei ben ou non. Ben, todo metidiño aquí. Casi, bueno, vamos a facer así. E despois temos, a ver, isto que estaba eu, non miro ben, está doblado. Porque mirades, ven aquí como se dobla. O sea, a ficha queda así e hai que doblarla por aquí para que quede así. Deste xeito, aquí podemos escribe aquí en grande tu nombre e acompáñalo se queres con un apodo. Añade cualquier detalle destacado de sus compañeros sepan de ti, en todo caso, sé breve. Este lado es visible para sus jugadores. Home, está ben, pero se me pones o texto non podo escribir. Pero bueno, está ben. Porque non vai aquí, nivel, especie, clase. Que claro, isto está ben así si isto é un arquivo PDF que podes reinar e depois imprimir. Entonces podes poner aquí, porque claro, se pone especies, justo donde hai que poner especies, bueno, se pode poner debaixo, ¿no? Tamén isto va a ver sendo un poquito exquisito. Porque a reputación efectivamente as metes aquí. Vale. Pero o que pasa aquí, tens que poner unha pegatina ou algo, porque senón, ou se pudera doblar, pois polo menos ponerlo por detrás ou algo. Por detrás tu historia e notas. Dobla por la línea de puntos. Mira, está disponible como plantilla para imprimir en la zona de descarga de las fauces del dragón en la web del refugio. Perfecto. Non lembraba eu que o refugio efectivamente as axudas sempre as publica na súa web. O sea que podedes ir a ela, descargala e entón imprimir. Correcto. Moi ben. E despois temos unhas tarxetiñas que trae a descripción do clérigo, do guerrero, do ladrón, do mago. Así que cada un pode ter a súa e xa pode empregar. Entón se pasan as reglas. E despois puntos de experiencia, subida de nivel, unha chuletiña e unhas abreviaturas que, bueno, sabes que as abreviaturas a verdade é que nunca son demasiado útiles no sentido de que todos as controlamos, ¿no? Pero bueno, al principio cuerpo a cuerpo, combate a distancia, complicación, DJ, monedas de oro, nivel por, puntos de armadura, puntos de esencia, personaje jugador, penejo de personaje no jugador, PS, puntos de suerte, puntos de vida y puntos de experiencia. Y por detrás sus créditos. Gabriel Soriano, ilustraciones Tania Herrero, diseño de cubierta Marga Suárez, maquetación, edición y corrección Antonio de Egipto y Marga Suárez. Impresión, como es habitual en Refugio, en Gráficas La Paz. Pues ven, está muy bien. Como anécdota, como unha solución a unha tarde ou unha noite nun xogo que non sabes que facer, pois o sacas ou tes guardado eso na tua mochila de xogo e dices, oye, vos apetece xogar hoxe a isto? Pois ben, botamos unha partidiña rápida de fantasía. É unha curiosidade, é unha proposta diferente, un bo agasallo, pois o mellor para un amigo, para un... Eu xa teño esa edade de regalar a sobrinos, pois ese regaliño, pois que está moi ben. A min gustame este tipo de propostas diferentes. Teñen outra que eu non collín ao final, igual me pega máis que esta, eu a pedín por pura curiosidade para ver como era a proposta, porque como a outra coñecía en inglés, pois xa tiña que esa La Fuga, que é como un xogo de rol en vivo sobre un rollo moi rollo Reserva Dogs, e tamén me parece bastante interesante, ao mesmo precio que esta, 24,90 ou 23,65 en Tesoros de la Marca co seu desconto. E bueno, a mí gustame todas as propostas alternativas que adoita traer el Refugio de Riope, e neste dicen pola curiosidade e polo apoio á propia editorial, porque eso, quero que sigan sacando estas cousiñas,
decidí pedilo e a verdade é que é algo curioso que vai quedar moi ben aí na estantería, probablemente tamén con unha sobrina, con algo así, pois un día podamos botar unha partidiña e xogar esta aventura, e con eso xa nos compensará. Si vos parece interesante, tiñades curiosidade por saber e agora sabedes o que ten dentro, o tedes o enlace de Tesoros de la Marca na caixa de descripción. E nada, vémonos nas mesas ou sino nas pantallas. Un saúdo.